Tamén na provincia de Pontevedra, no concello de Poio, comisan medio cento de kilos de marihuana nunha plantación na horta dunha vivenda unifamiliar da parroquia de Campelo. As plantas, van ver a continuación, eran dun tamaño considerable. 51 kilos de plantas de marihuana que xa estaban para recoller. A policía local de Poio comisou todo este material que gravou e pesou xa cortado nas súas dependencias. Estaban nun terreo particular dunha vivenda encaixada entre outras propiedades particulares na parroquia de Campelo. O veciño que lle requisaron a droga fora investigado por conectarse fraudulentamente aos cables eléctricos e unha comprobación rutineira de como estaba a situación levou a este achado. Os axentes chamoulles a atención o vizosa que estaba a plantación de marihuana, con exemplares que incluso superaban os 2,5 metros de altura. Así as cousas, o propietario está a ser investigado por un presunto delito contra a saúde pública. Esta é a terceira intervención deste tipo en Poio nos últimos anos, pero é o caso máis voluminoso. A investigación continúa aberta. Incautación de marihuana tamén na provincia de Lugo, concretamente en Rivas de Sil. A Garda Civil imputa en calidade de investigado un veciño deste concello de 37 anos como autor tamén dun delito contra a saúde pública. Requisáronlle 41 plantas de case 2 metros de altura e listas para a colleita de cannabis. Tras localizar a plantación preparada con rega de mangueiras, a Garda Civil puxo en marcha unha operación de vixilancia na parcela ata identificar unha persoa que acudía con regularidade ao lugar para verificar o estado das plantas e que acabou coa súa incautación.